Ola, caracolas! Benvidas ao Voltas co Prato, que tal? Estades en pé? A ver, pero se vos levantadevos todos e todas. Que non se levante só a mitad, Que estamos a luns e día de... Aí está, forza... Así me gusta. Bueno, gracias, Xente de Ponterea, xente maravillosa. Gracias por estar no Voltas co Prato, gracias por estar do outro lado da televisión tamén véndonos hoxe. A golpe de luns. Despois dunha fin de semana seguramente moita festa, moita celebración. Bueno, pois estamos aquí cociñando, non sei se pode apurar, pero cociñando para que sigades comendo, que é o que nos gusta neste programa na Televisión de Galicia. Seguídenos, como sempre, no Instagram, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Sempre conta con dúo estelar. Podría ser o Grupo Limón, pero non. Son Xulio Mato, Begoña Vázquez, aplauso para eles. O Grupo Limón, o Grupo Limón. Podía ser o Grupo Limón, o Grupo Platino. Non me preguntaches por que viña tranquila. Non es que entrei tranquila. Non merecemos cara a Espera. fiestas. Entrei tranquila porque Xulio está medio tranco. Como? Casi, medio tranco. Como que tipo son? Que sei mal aí, dixen, ostra. Torciches o... Sí. Medio me rebalou así. Eixo, entra despacio, entra despacio. Ai, o que é, Claro. Sí. Xa. A ver como chegas ti. Que non ten boa, Decíame- non ten boa pinta. Meu pai decía, sabes que decía sempre meu pai? Eu aos meus xa cheguei, a ver se chegas ti. Claro, Sí, pues, a ver como chegas, eso é verdade. Eso te digo sempre que... Apetece-vos cociñar ou Home, queredes sí, un pouco claro. pasar do tema? Que vos Sí, apetece? sí. Hoxe que é día de, despois de un fin de semana interesante, se non queredes cociñar, non cociñamos. No, eu quero cociñar. Claro, senón que facemos? Que vicio teñen polo carto, É increíble. Porque non a min gusta. Veña, a ver que nos trae... o carto. A ver que nos trae Tina de Pontareas. Son Tina, son de Pontarea. Gústame moito cociñar. O fideuá faise de moitas formas. Eu fago con atún, con carne, con marisco, pero como máis me gusta é polo con chícharos. A ver se estes grandes cociñeiros me enseñan a facer de outras formas. Saludos á miña familia e a todos que me conocen. O que ven aí, O que trae Tina de Pontareas, Porque... Que pasa? Tina coa fideuá alucina, fixaste unha Tina aí. Dalle a risa a xente que coñece, claro. É que mira como está, claro. A pobre de Tina non sei se tivo festa na casa no 15 a 16 ahora. O 17 vai ter fideuá. Vai ter. Vai ter fideuá. Isto é. Vai ser. Veña, que lle vamos facer a Tina Bego? Bueno, pois unha super fideuá, vas ver que rica está, que se fai en 10 minutos. Pois sobrache medio programa. De calamares na súa tinta. Sí, pero bona con 4 latiñas que temos por casa facemos unha fideuá. Que che parece? 4 latas. 4 latas, unha fideuá. Unha fideuá. 10 todo minutos, isto. 10 minutos. témolo listo. Todo isto. No Voltas co Prato. Xulio Mato. E vou ocupar todo Supéralo. o programa. Con 4 trociños de carne que tiña pola casa. Vamos a facer unha fideuá zamorana. Moi ben. Que leva costela, tocino entrefebrao, chourizo, orella non me colle máis cousas. Non, que non necesitas nada máis. Nada máis. Quero dicir, a miña pregunta é... Ti... Contra Que eso? vas facer? Que vas facer? Que vas facer? Contra eso. O medio marrao que ten aí. Es que me deixaron un pouco de aceite, que collen tanto porco que non collen aceite. Teño aceite, tío, sobra a mí. Atención, señoras e señores, medio marrao contra 4 latas. Hoxe, no Voltas co Prato, facemos fideuá. Con Xulio Mato. Veña, vamos. Vamos. Primeiro, mira. Tómala. Pa seguir, pa seguir. Gracias, Aceite. no. Bueno, bota quente, vale? Sin nada, Dalle aí, Jaime. Aí. Veña. Que? Mira, o primeiro que fago eu sempre, nunha fideuá é tostar o fideo, vale? Sí, sempre torras. Xa está, sin nada, ves, limpa de toda a tixola, botámoslle o fideo e vámoslo ir movendo. É boa, a terceira é boa, É buenaza, claro, Brilla, é boa. Brilla. Vámoslle recordar, recordar unha vez máis á xente, por obrigación da nosa queridísima directora Inés, por que se torra o fideo? Porque non se vai a pelmazar, non vai pasar de cocción e vamos a intentar que se poña que revire para arriba. Mola, é verdade, que ti mola de que faga un lap Sí, para arriba, a vale? mí molame, sí. Que queden así. Que non sei, con tanto tinglao se vai É poder que o fideo. leva costela, Home, claro, tocino isto é- ferrado, chourizo, orella, leva de todo, Xulio Mira, Matos. xa empeza, ves, xa empeza a torrar por aí. Sí. Xa ule, de feito. Claro. Ule. Veña, a xente da casa que nos chame o 881365536, xa sabedes que ese é o teléfono da Voltas co Prato, chamades, sai Rocío Barrio e di, hola, que queres? Oli, di, oli. Que queres? Pa que chamas?
Non é Concursar? así. No, no. É así, pero en plan ben. Pero en plan ben. Bueno, consultas, pedir receitas, o que vos dé a gana, ou concursar. No concurso dos 50 euros, sabedes, unha pregunta, 3 posibles respostas, só unha é correcta, 50 euriños que podes levar para casa para gastar neste mes de agosto. Bueno, mentras se nos torra, Veña. vamos cortando xa a costela, vale? Fideuá zamorana, A zamorana, sí. Non sei por que se chama Zamora, zamorana. sí. Farán así en Zamora. En Zamora son Zamora moi de non carne. escatiman, Son moi de carne, só. Home, claro. A ver, podía ser, Home. esta fideuá podía ser fideuá... Flota de baixura non teñen. No, é verdad. Entón, Podía ser fideuá a de sarria, por exemplo. sí, vai movendo un pouco o fideo para que non se queime. Mira, xa se queimou. Se queima, Para, trae. Move así. Pero trae, ó. Pero, sí, se espera que o collas o chirme xa se queimou. Bueno, non se queima. Dios mío. É que non me deixes coller. A ver, menea de sí. Como se foras hábil. Ahí está. Mira, déxame a mí. Esto hai que estarlo movendo así constantemente, pero como me dixeron, fai algo, porque se non pareces parvo, puxeme a cortar. Vale. Bueno, mira, xa temos casi torrado, Entón vamos a sacar isto de aquí, un poquinho de aceite, e empezamos a marcar a costela. Por se queres ir a ver que fai Bego. Non, que a mí dame igual. Xa me dá igual o que fagaste. Por qué? Home. Enfadaxete? Sí. Bo, que non, que para que non se me agarre. Faced as paces, veña, un Aquí, hombre. abrazo. Moi ben. Veña, está, con xa podes Begoña. marchar. Vou con Begoña. La pluma de una Vale, Begoña, dasme un abrazo. y la tinta del Dásme calabazo. un abrazo como quen lle dá a un toxo, A ver, home, Tamén, ven, que te dá un abrazo. Tamén, Vaya abrazo, bim. Sí, verdad, Con que che gusta que che den abrazos. Encántame. Sí que lle gusta. Atención. Se a vedes pola calle, dá abrazos. Dadlle abrazos, bicos, e de todo Begoña que lle encanta o contacto físico coa xente. E ten falta de cariño. Eso. Fideuá con 4 latas en 10 minutos. Esa é a promesa de Begoña. Mira. De hoxe. Sí. A E de que hoxe é de fixeches? mañá, E que fixeches? Mira, vamos, teño o forno a 220. Vale. Vale. Vou meter estes fideos, botelle un pouquiño de aceite, e puxenos nunha tarteira que se pode meter ao forno, vámonos meter. Son o mesmo número que os de Xulio? Os de Xulio creo que son do 1 e o meu son do 2. Sí, os meus son de Un un. pelín máis grandes, logo. Sí. Gordos, máis gordos, non máis Así grandes. cando se, Pero bueno, levantan, Margot, sí. cando se levantan, millor. Os fideos! Mal pensado, que me puxeches unha cara malísima. É que te riches ti mirando para mí. Vamos alá. Allo. De verdad, que muller. Vamos a sofrir o allo. E vamos pelar o tomate. Neste caso, por xa nin vou usar Bueno, pelar e xa está así. Como se fora unha mazá. Io, pela como unha mazá, Claro. É que o tomate é unha fruta. Xa, pero é unha pasada que ven o pelas. Sí. Como sabes pelar, Sí. E o coitelo está ben afilado. Está ben. Guau, Mira. Eu desde que me unha dixeron... É unha fideuá super fácil de facer porque, mira, temos estas latiñas de chocos, o sea, este calamar na súa tinta, vale? Entonces xa veñen guisados. Cluras, no, creo que son. Mira, non ves que xa veñen guisados. Traen un pouco de pimentón tamén na salsa. Normalmente veñen guisados cun pouquiño de cebola e tamén suelen traer xa, pois a súa tinta. E son moi versátiles, válenos para un montón de cousas. E hoxe vou facer cunha fideuá, pero poderíamos facer un arroz perfectamente. Buah, esto... Viches que técnica de abrir as latas, Nós que somos moi de conservas neste programa, vou Sí. atender moito esta receita porque parece moi fácil. Sí. Entonces podo incluílo no meu Moi rica. receitario de 3 Sí. cousas que sei facer. Sí, esta podela facer casi, eu penso que sí. Vale. Estás... Botas, O primeiro truco é facer, mira. Tomate concentrado. O alliño, xa está collendo o sabor o Vale. aceite. Ahora botamos un tomate concentrado e vamos baixar un pouquiño o lume. Ajá. Aí. Vamos a engadir o tomate, eses 2 tomates que teño pelados que están maduriños, que ahora Sí. están xa na temporada guai, Buah, O que os tomate. tomates... E temos un montón agora nas Buah, mira casas esas que é unha pasada. latas. Oh, Aí. Mira, as luras veñen en tinta, pero como se vai quedar un pouquiño apagado, vamos a botar tamén outro pouquiño máis. pero por... Vale. Pero vas Para usar que os quede ben sacos negro. estes. Vou usar os sacos, sí. Vas usar os sacos estes. Sí. Os Que sacos como estes ben da ten Bego. dito Xulio moitas veces que xa veñen pasteurizados, Sí, eso está Veñen bien, pasteurizados, son os congelados, vale, son os congelados da... Se usamos borra do choco ou borra da tal, hai que Hai que cociñala. cocinalo sempre, sí. Pero isto xa son maravillosos porque xa veñen pasteurizados, bótalo e xa está. Isto así, xa lle damos un aire. Xa leva unha aquel. Xa ten un rollo. Xa ten un aquel. Entonces, que vamos a hacer? Ahora vamos a engadir os tomatiños. Hai que estar atentos a
Aí vai, que se... Ostras, Ui, pensei que se me queimara. queimaba. No, eu teño medo que se me queimen porque depois xa sei... Despois xa sabes que... xa sei o que se pasa. Vai cortar tomate. Vou cortar o tomate. Ten marchando a tarteira Sí. cos luras na súa tinta. Imos con don Xulio Mato, a coleta de saídas. Verdad? Así me gusta. É nome como de futbolista, verdad? Sí, sí, sí. A coleta de saídas. Sí, sí. Prepárate no próximo Mundial. Verdad? A coleta de saídas. Preparen todo. Bueno, Mira. Xa temos douradiño, vale? É que... Mira, A ver. entón aí, vamos a botar ahora o touciño, tamén picadiño, vale? Este dese que vende salgado a punto de sal. Entón vamos a meter por aí. punto de sal, ben. Eso é. Vamos a meter por aí e vámoslo. Se tiveramos unha pota grande como normalmente, o sea, unha paella grande como normalmente comba, o que facemos é poñemos a costela toda alrededor e quedanos o touciño no medio, vale? Ule ben. Ule chachi, Ule ben, Entón, mira, vamos a ir girando tamén de vez en cando os trociños, mira que dourado collen, Pareceme, hasta me parece mal que non este aquí a convidada, Pues que- perdón, un lindo isto. Pois que va pasando que Pero isto... Vámonos a chamar, señoras e señores. Recibimos cun fortísimo, enorme, gigantesco aplauso a Tina de Pontareas. Un aplauso para ela. Hola, Tina. Que tal, como estás? Ben, ben, Vida, arrímate aquí con nós, por favor. moi ben. Encántame o que estás a facer. Ai, xa non Sí, dixo nada gústache. máis, dixo. Encántame o que está facendo. Moi ben. Xa o olor se che chegaba Nós aí atrás. somos Claro. máis de... Eres máis de porco. Vale, pois arrímate aquí. máis Ui, perdón. de comer. Vou che contar o que che vou facer. vas adiante. Porque te Moi vexen ben. ben. Ai. Mira, teño aí costela e touciño xa, Xa, vale? Que xa está esperando, xa está preparado para esta. Mira, e agora vamos a botar. Cheira bien. Mira, aquí teño 5 dentes de allo, mira como son en Zamora. Isto é a zamorana, entón. 5 dentes de allo picadiños. En Jallejo tamén nos hai así. claro que sí. Mira, En Zamora día, en Jallejo tamén as hai así. Metemos así un meneo. E agora metemos aí a cebola ben picadiña tamén. Ah, vale. Botaslle o Vai todo allo pa aí. despois. Eu bote primeiro selar. allo. Porque No, no, a costilla eu botei dalle primeiro moito allo. sabor. Claro. A costilla dalle moito sabor o aceite e despois ese sabor chupo a cebola yo. Apunta que... Moi ben, sí señora. Entón, mira, ahora temos toda, xa pasamos toda a cebola para baixo e que se nos fría un pouquiño aí. E temos aquí esta orella que se compra xa cocida no Sí, super. sí. Podemos ternos, vale? Entón, O o que vamos a facer é... pack de orella. Cortela, O pack de praia de orella. Cortala en tacos. Feira práctica. Claro, aí está. Para picar toda. Toda. Ten condimento isto, Tina, Entón, mira, aí temos xa o fideo tamén picadiño, O sea, douradiño, perdón. Sí. Tina. Non terá ningún problema de colesterol ni nada, non? No, Porque, non teño. porque senón Non o teño, doxe, cuidado, non teño nada. Mellor. Buah, que non sei se vai coller o fideo. É que eu estaba un pouco... Estaba pensando no pobre do fideo. Nada, o fideo vai poder levantar isto, eu creo, Olo, Vamos a facer como unha fideuá que vai dar para 4, 5 ou 6, dependendo do que se Como coma. ule, Sí, Que porque pasado. é fuerte. Despois teño aquí un caldiño de carne que rebaixei tamén un poquinho con agua para que non este moi fuerte e vamos lle... E mentras se nos vai pochando isto, vou baixar un poquinho o lume e vou ir picando o chourizo. Vai me dar un parraque, Porque tamén todo o porco sin chourizo non é porco. Oh. Que che parece? É unha comida moi fuerte. A mí sí, ó. Pero... Está buenísimo. Home, isto é unha maravilla, Isto é como dixo Begoña, teño aquí medio marrao. Sí, darlle o aprobado de momento isto, que... Si lle das o aprobado de momento. Sí, de momento. Sí. Home, tamén isto hai que ter cuidado de non escarallalo, porque tamén suspender con isto, verdad? Claro. A ver, que é o peor que che pode pasar neste prato, Xulio? Que o Pois queime, salvo. no, que se pase o fideo, pero como xa está douradinho, malo será. Digo, Pois veña. Bueno, a pasta toda, se se pasa... Claro, pero por eso teño aí tostadiña para que lle coste un poquinho máis pasarse, así non se pasa tanto. Moi ben, pois vamos deixar aquí a Xulio Mato e imos ir con Begoña a ver que nos conta. Eu xa o Por saquei, favor, aí. acabo de sacar ahora mesmo o fideo do forno, Ben vida. Eu, o que te fixen é... Espera un segundo. Che, por que dis todas as cosas con ese... Acabo de sacar do forno ahora, Sí, Ahora mismo porque acabo de sacar, a mellor dice a directora, Paco sacaches do forno. É porque se me queimaba. Pero non lle digas así a pobre de Tina Tú tampouco. cociñas, a que sí? Sí. Pois por eso, claro. Por eso xa. Non son cociñeira, pero Pero gustame que gusta che cociñar, claro. E cociño moi ben, Bueno, pois a ver que che parece isto.
É unha receita moi sinxela. Explícalle. O que fixen foi pois, unhas latiñas de calamar na súa tinta, o que fixen foi un sofrito primeiro, cun poquinho de tomate, un allo, un tomate pelado, e por botelle as latiñas. E o que vou facer agora é botarlle este fideo, que botelle un poquinho de aceite e metino no forno, para que se me dourara un pouco, e vamos engadir agora aí nesta mezcla. Xa, sí, pumba. Claro, é onde queres botalo. No. Está ben. Non sei se pode fazer unha pregunta pode tamén. Non sei se pode dir nada hoxe, macho. Eu, de verdade. Dios mío. Madre Traballei moito este fin de semana, estou algo cansada. Pois enterra a cabeza con máis avestruces, eu quero Sí, que diga. en cartos. que- Está enterrada en É cartos. que... Sí, claro. Sí, hai que pagar. Aí vai, agora mezclámola ben. Así. Ten bastante xugo, a verdad. Vamos a engadir un pouquiño de líquido e vamos a meter 8 minutiños ao forno. E deixala no forno así. Así, xa está. E Nin vais a facer 8, en 5 vai estar, E vais a fideo sin problema ningún. Sí, claro, Sí. fais o fideo, sí. Perfectamente, xa verás. Vamos a intentar que nos levante, Coño. Vale. como lle gusta a Xulia. Así. Queres que se queden virados tamén para arriba, este? Claro, me terían que Sí, os quedar. meus non sei se van dar, Terían que quedar. Non vexo eu. Imos ao forno. Vamos a meter un pouquiño así, menear. Si damos un segundinho e vamos. Aí vai. Aí, de caldo estamos. Damoslle outro movimiento sexy. Cha. Listo, vamos alá. Pois Tina, ábrelle o forno, Tina, ábrelle o forno a Begoña. Abre aí. Moi ben. Aí vai. Pois canto tempo ten que estar? 5 minutos, 6, depende do forno, pero bueno, uns 180, 190 grados, 5 minutos 6. Cando empezan a levantar, van a estar listos. Tina, antes de sentarte, cal dos dous levarías tipo a Pontereas? Vendo o que estás vendo, sustancia... Sí, no? Condimento, sustancia, Este. jarazo humano da boa, non? Xa. Xa non hai lugar a dúbida, ela xa me fixou. Así que... Vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamamos, te vale? Gracias. Un aplauso para Tina de Pontereas que está con nós na Volta ao Prato da Televisión de Galicia. Bueno, sabedes que hoxe temos fideuás grazas a que un cociñeiro quedou sen espaguetis, quixo facer espaguetis e quedou sen nada. Así que tivo que partiros. Por que non foi ao súper? Porque estaba nun barco e claro, tiña que resolver. Así que cortou os espaguetes en anacos e dai saiu a primeira fideuá. En Gandía quedaron fascinados con este prato e non tardaron en armar unha boa troula. Levan máis de 50 anos organizando un prestixioso concurso internacional de fideuás, que, por certo, este ano gañou un restaurante asturiano. Agora, ademais, hai tamén competición amateur, por se vos queredes animar a participar, E se non tedes receitas, pois aquí están as nosas, xunto cunha manche de trucos importantes. Refrito e caldo caseiros, produtos de calidade e coidar os tempos de cociñado. Tomade nota, e xa nos contaredes que tal vos foi, como sempre, en @voltascoprato, onde temos case todas, se non todas as receitas. Imos con Xuli Mato. Vete. Pues veña, vamos alá. Dale, menéalo. DJ Xulio, en cabina. Está, Mira cómo va esto, está Borja Iglesias de DJ e Xulio Mato. ¿Ves cómo está Vamos esto? dous. Uf, Bueno, mira, empieza a saltar a orella, ¿ves? Como ahora sí empieza a saltar a orella, pues veña. Vamos a dar un poquinho de caña, vamos a mandar o chourizo tamén por aí. O chourizo non fai falta que se cociñe moito porque vai se cocer xa con todo o que llevamos a botar. E o fideo. vale. Está moita xente chamando preguntando por esta receita. Hombre, Entón, claro, normal. recordamos o número. 881-365536. 881-365536. 36. ¿Cómo? 36. 881 88536. No. 881-365536. Eso, pues eso, dicho. Chamade, participade tamén porque despois hai 50 euriños en show. Como leso, mimo. ¿Verdad? Mira, esto é cocina en tempo real, Aquí non hai trampa. Mira, ahora vamos a mesturar ben todo o fideo e vamos a mollar normalmente cun par de veces a cantidade que temos de fideo, un par de veces de caldo, vale? O sea, unha e media, perdón, de caldo. Mira, vamos a mandar aquí tamén un pouco de pimento doce moído, que lle vai dar un toquinho así vermello a nosa cor. Unha Un cousa, meneo, podo dicir. como di Begoña, un movimiento sexy, Movimiento sexy. E vou ir mollando. Digo que eu... Que pasa? Mira, isto sí que é importante, que este o caldo fervendo, Mira, ou ben, que mira- ferva o caldo e botarlle o fideo como fixo Bego, ou se non ten que estar fervendo isto. Mirad unha cousa. Eu
Non sei por que leva o olor que leva o Botafumeiros da Catedral podendo levar este olor. Tamén era mellor. Verdad? Claro, Era digo o doble mellor, Botarlle este olor, Home, claro. imagina, olor amarrao. Porque daquela había... Cociñado. Cando empezaron con Olor Botafumeiro a había moita cocido. fame. Olor a cocido. Olor a cocido, eh? Madre mía, sí. Do día. Begoña, ti, como vas? Estás un pouco, estás nervioso ou algo? No, estou moi tranquila. Estou moi ben. Porque Begoña é unha tía tranquila, ainda ves, Pensas que podes gañar, Begoña? No. Ah, no. No, non creo. É lo- Eu vou no intentar, Nunca se sempre sabe, a eso nunca se intención sabe, sempre Ti- a teño. Pero, O luns pasado gañaches. sí, é verdad. E o anterior Pero penso non todos os tamén. luns son iguales. O sea, hoxe é un luns malo para ti. No, eu sempre son vos. Bueno, pois cos 4 contestacións que me fixeches. A ver, é que Xulio botou medio marrao, eu que lle vou facer? Bueno, eu vou- Non sabía esta historia. Además, ti sendo tan fan do Marrao, verdad? Tamén, sí. Un pouco. Bueno. Que vas facer? Sabes que nos trae estas plantiñas tan guais, non? Pablo. Como é, Juan? Pablo. Juan, Pablo. Son dous irmáns. No. Pablo. Pablo, gracias polas plantas Mira, porque son Vamos maravillosas. a ir un poquinho do orego fresco. E vamos a picar e vamos a botar aí, vale? Juan Pablo. Juan, é que, a ver, hai dous irmãos que son canteiros, non, que son marmoleros. En Silleda que un é Pablo e outro Juan, por eso me lío. E confundíchelo co das plantas. Claro, e dixen, pois seguro que ten un irmão tamén. Bueno, este, mira, faise moi rápido, vale? Porque o fideo do un vai se nos facer moi rápido. En 3-4 minutiños vai estar listo. Ué, que isto é unha animalada. Que animalada, sí. Aí está. Está guai, o toque fresco que é un pouco de orego dese, un... Claro, orego, vamos a picar picadiño, botámoslo, agora cando apaguemos o lume, botámoslo para que O para que toque dé todo o fresco. toque de frescor. O toque fresco. Toque fresco que é o orégano. Sí, sí, o toque Más ben fresco. era llevo un limón. Na boca, o Marrao. Oixe, unha sandía. Este igual unha sandía, Vamos ir con Begoña, porque ves que non ten moito que facer, ven aquí mirar, vedes? Vamos con ela, a ver. Estou esperando por ti. Pluma de una gallina. Esperando por ti. Que a súa fideuá está no forno que leva... Sí. Nada, aí. Pouquiño tempo. E pouquiño. teño unhas amendoas tamén a tostar, vale? Unhas amendoas aí. Teño unhas amendoas porque por vámoslo acompañar dunha picada. Non sei se che mola así a picada, Encántame. así, cun pouquiño de aceituna negra, sabes? Un pouquiño para vestilo, un pouquiño, vámoslo facer así. Vale, vale, que isto é opcional, se o queres facer ben, así non, pois... Gústame, usas. gústame. E pos En que- unha allonesa. Perdón, en que momento podemos ver o de aí? Ainda non podemos. Ainda non. Ainda non podemos. Aí sempre, a cociña ten os seus tempos. Agora imos coa ayonesa. Que a allonesa. Sí, isto é moi fácil, como sempre. Xa sabes como se fai, non? Deberías sabelo. Non sabe, non? A ver, repasa. Un allo, 200 ml de aceite, un ovo, e desde abaixo, barbatendo, para Un arriba. pouquiño de sal, Bueno, un pouco de sal, é certo. intentamos non levantar. De nada, Aí. de nada, de nada. Gracias. No, tenme que dicir, Gracias, Cañota. Se non fora por ti, non sería nada de mí. así está. Sí, así sería... Non sabría facer nada, absolutamente. Un pouquiño de lima, así de zumiño, de un vinagre que lle queda moi ben. Tamén un ácido. Terminamos de montala. Aí. Non se corta ni nada, non? No. Sin problema, eh? Si se corta, xa che teño dito como son os trucos. Ah, ti levántala, é verdad. Sí, non se tira con nada. Algo cortado, ela levanto. No, non hai problema ningún. Como facías? Por mira, moi fácil. Un pouquiño de auga morna, Sí. un pouquiño de nada, xa se vai atemperando. E se vemos que está máis cortada e temos un pouquiño de queixo crema, botamos unha culler de queixo crema, xa está. E descórtala. Sí. Volve todo ao sitio. Vale? Isto hai que Non hai facer un día... problema. Un día temos que facer un programa de trucos de cousas que pasan na cociña. Sí. Hai no que facer mal para por facelo ben. Claro, en plan, ti ves aquí con... Eu traigo che a ti, digo, che fai unha mayonesa para facer mal, Corto, eu aí arrego. está. Podemos Xa así, está. arranxando cousas que fai mal cañotas na cociña. Xa Perfecto, está. pareceme guai. Parece ben? Sí, moi ben. Ben, temos trato. Bueno, vamos a la capicada. Veña, a picada, que leva? Que lle botas? Mira, vamos a botarlle aceituna negra, anchoa, unha ceboleta, un pouquiño de tomate seco e a amendoa que teño no forno, vale? Oh. Que era unha amendoa fresca, que xa sabes que queda moito mellor si as compramos crudas e as tostamos nós. Está como meterlle un punch de sabor, eh? Claro, isto sí. Isto é unha cousa opcional, pero bueno, queda Moi ben, espectacularmente moi ben. ben. A tope, gústame moito. Vamos alá. Aprobado un corte de cebola. Estas ceboletas son unha maravilla. Vistes, aprobado un Están corte de super cebola. ricas. Moi ben. E é como retiras os dedos, Isto, moito. por exemplo, eu hoxe voulle botar piparra aquí, vale? Que ten un pouquiño, pica un pouquiño.
E que agora que temos os pementos de Herbón tamén, que temos a temporada, tamén nos podemos facer. Eu, por exemplo, planto tamén moita piparra xa. Sí? Sí, sí. E dáse ben? Dáse de maravilla. En na tua zona ou en todo Galicia? En toda Galicia. Ah, sí? Non sabía, non sabía. Sí, sí. Curioso. Moita xente as frítenas. Pásanas por fariña e frítenas. Oi, como? Están boísimas, sí. Buah, e sin fariña... E sin fariña están tamén moi ricas, pero bueno. Claro, a ver, non lle vou dicir nada a Xulio Quedo para ir vasco, ya ves, me vai a... Tens razón, claro. Ahora enches as barras todas de piparras, eh? Por eso. As montañas Sí, de sí. piparras nas barras. Por aí, nas barras, Nas por aí. barras dos lares, Claro. a xente vai, igual que aquí unha ración de pementos de Sí, Herbón. sí. Unha de piparras, se van fritas, así salteadiñas, pues, buah. Oh, É unha maravilla, que rico eso, eh? Manxar de Deus. Podemos facer un día así tamén de tapas. Está feito. Un programa de tapas, Gustaríame facer un día. Tapas típicas. Pois mandas ti. Mando eu. Ben, o que, sacamos eso, no? Ainda no, E lle falta as un poquinho. amendoas no? As amendoas sí, teño que quitalas, Vale, pero vale. vou picar primeiro isto. Aceituna negra tamén a pica. Recordamos a cebola, Aí a vai. piparra, a aceituna negra. Tomatiño seco. Vale, que é moi fácil de facer o tomatiño seco, eh? E isto Un día despois- diremos como se fai o tomate seco. Perdón, Que ahora hai despois- tanto... Isto que faz? Isto vou Botaslle por riba. uns pegotiños así por No. arriba para ir mezclando. Non digo tomate seco. Cando teñas Sí. toda a picada, botaslle por riba ou pola aparte para que a xente bote. Se Eu lle botolle interesa. por encima. Vale. pero bueno, a ver, pode ser opcional e poderlle poñer ao lado. Por exemplo, non che gustan as anchoas, pois... Ou non lles pos... Pensei que iba a decir porque que se aguante. Venimos de anchar. Que se chinche, que diría ela. Que prove, que están moi boas. Xa está. Voulle picar un poquinho de perixel e temos listo. Pareceche ben? Pareceme perfecto, non sei, os teus fideos queres ir... No, vou sacar a améndoa, estar moi pendiente hoxe dos meus fideos. É que non quero que se che pasen. Están casi, ainda lle falta un poquinho. Veña, Ábreme saca aí. ese. Veño cheirar eu, a ver. Ves mirar. Ostras. Eu podo Aquí de axudar, así. eh? Non, non é xurxa Podo nada. axudar. Non xe, ti meter mano aí, nos petos está ben. Aí está. Aí vai. A ver que fai, xa está, Falta un está, chisco. Begoña, tranquila. Sí, estou tranquila. Non estás, non. Vai así, un poquinho de perixel Bueno, moi ben. e vou picar a améndoa, sí. Perfecto, Vou mira. remexer e listo. Non sabemos como vai de Bego no forno, pero de Xulio Mato sí que o vemos. Vai, que eu quedo aquí con Non, calma. vai. Mira, este está repousando xa. Ves, xa está cociñadiño. Teño aquí unha cuña. Viráronse pouco, Non se viraron nada, porque tanto estampados pola Sí. carne. Pero vouche dar a proba, vale? Home, por favor. Pero sopla ya. Home, sí, pues está quente, eh? A ver como está de cocción. Para mí están perfectos. Pois xa está. Se para ti están perfectos, Dame- ti o Oh! conductor. Tan buenos, non? Dame máis, o. No. Ah, non poden meter a cullera agora, joder. O sea, Como sabe, colleu, o fideo colleu todo o sabor do chourizo, sabes, do touciño. da costela. A costela. Oh, Sabe tamén, ten un toque de cebola e de allo, verdad? bueno, o toque de allo está perdido aí no fondo. Pero está, mira que sinxelo. Isto bo que ten, que temos esta base. Temos unha paella moito máis grande. Doblamos e triplicamos o fideo e temos... Pensei que me decir, dobramos a carne. No. Me refiero que está moi contundente, o No, sea... sí que se nota que é unha cousa para despois ir a erva seca. Home, claro. Ou a siesta seca. Sí. Mar ben. Bueno, Vamos pues eu falar estou, co vou público recoller de Voltas isto. co Prato e imos falar con Tine de Ponterer. Vamos para lá. Veña, vou, Tine, vou. Ai, Tine, como está iso? Ai, Tine, como está iso, Oh, Está buenísimo. Buah. Eu tamén a fajo, pero non en Asturias, eu fajo en Galicia. Fala aquí. É que me derrites unha boca, Ah, que sí. Sí. Está buenísimo. Veremos. Bueno, dele é zamorana, Pero Ou zamorana, Asturias non é bueno. zamorana. É pero verdad, zamorana. A ver como está. Vou facer unha votación co público, xa que estamos aquí, vou vos pedir que levantedes a mao según vos parece que está con mellor aspecto unha ou outra. Según o aspecto, segundo aspecto. Quen? Claro, cal vos pinta mellor. Quen cree que vai gañar? Xulio Mato, que levanta a mao. Aquí son bastante carnívoros, parece, E quen cree que vai estar mellor? As luras coa fideuá de Begoña Vázquez, que levanta a mao. Ai, bueno! Quieto! Atrás cuxo non me lavara, che! Anda aí. Va, bichos, va. Vamos a abrir o forno, Begoña. Vamos a abrir o forno. Veña, vamos para lá.
Vamos con Begoña a abrir o forno. Un aplauso para Tina, que está con nós. Ven de Pontareas. A ver. Vamos allá. Sí. Vamos a abrir o forno. Ábrete si queres o forno a Begoña. Vela. Ponte cara aquí, Tina, para que te vexan ben Cuidado na que está casiña. fervendo, eh? Aí. Aí está. Vamos. Bueno, non levantou. Tiña que haber levantado máis, pero non levantou. Está perfecto o fideo, eh? Como ferve eso, que gusto. Mira, Como é ves? Que bonito, Negro. Polo color, claro. Se luran su tinta, é normal que estea negro. Aí está. Uf, que boa... Oh! Así. Ule ben, Ostras, si o le ben. É moi fácil de facer. Isto bo que ten é que tardamos moi pouquiño tempo. Atención ao que bautizamos aí. como fideos 4 latas que pode dar a sorpresa. Vamos alá. Vamos a botar un pouquiño de picada. Ponche así nun lado, xa queres mezclar, vale? Dale. Aí. Oh! Un pouquiño de alioli. Bueno. Señoras, señores, un fortísimo aplauso para Begoña Vázquez. Gracias. Aí vai. Vamos con Xulio Mato. Tina, vamos con Xulio porque isto... Bueno, isto solo é mirar. Isto solo, mira, con Mira, comida. estes ahora se repousaron un ratinho e xa empezan a levantar algúns, ves? Sí. Non sei se se ve. A Tina dalle risa. A ti vai isto tamén, non? Como a mí. Sí. A Tina vai o material. Mira, o fideo tamén está Espera que sueltiño. tamén che vai ir a ti. Non che vai de ti. O callo aí, Vamos a meter tamén un trocete de costela. Está a Que xente leve na que casa. leve un pouco de Non, todo. non botes que eu non vou comer tanto. No, pero bueno, para que campe así unha Vale. raciociña polo menos, Están os do Xa telexornal está. agora os pobres. Despois come el. Sí, ó, Además, non hai sí. problema. Xa dixo que lle estaba ainda Despois de couso na boca. despois dun fin de semana así de comer lixeiro é o ideal. Pois, señoras e señores, vamos a aplaudir, como non, a Xulio Mato, a coleta de Saídres. Aí está. Guau, Que rico, que gusto, Aí está. Que ves? rico. A medida que vai repousando vai levantando. Pois vamos probar, veña. Vamos para lá. Tine por aí. Aí á esquerda, a zona de probados, é o cabeceiro, vai repousando, vai estar boísimo, seguro. Que faz, Begoña, ahora? Lume. Pero esta muller xa tiñe que estar eso listo. Tranquilo, é que queima. Ai, meu Deus, Espera, meu veo. Deus. Tina, bocho. Vas ter aí duas... Mira, a Tina xa non parou. Tina xa vai. Mira para a Tina, mira para a Tina. Aí vai. Xa se botou ao plato. Home, mira a Corea da tarde. Para non botarse, para non botarse. Dúas fideuas fantásticas hoxe na Voltas co Prato, unha con moito cocho e outra con 4 latas. Veremos quen gaña. Nós, mentras tanto, repartimos cartiños, imos a Sada. Gloria, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde a todos, que tal? Como estás? Pois moi ben. Mira, vou che robar solo 2 segundos, Fran, O que ti queires? porque, mira, ti sempre amosas moito cariño por Arzúa, Sí? vale, pola tua terra. Eu vou che dicir que eu fai casi 50 anos que vivo en Sada, pero eu son de Melide. Oh! Entón, hoxe que estamos a 17 de agosto, Sí? está en Melide, en No San plenas Roque. festas do San Roque, queríanlles mandar un bico para todo o pobo que quero moitísimo. E mañán, que día 18, aquí en Sada, temos unha gran sardiñada Ole. que cumpre 65 anos. Ole. Carai. Pois que ben, un aplauso. Que está Un moi aplauso. ben. Entonces, pois, era eso. Pois mira, un bico enorme para a xente de Melide, que é maravilloso, eu vou moitísimo por Melide, é o San E Roque, festazas que é un festón o San Roque, e tamén para a xente de Sala, que mañán fai unha sardiñada. Pois, agora imos... Eu quero... Dime. Perdón, Fran, solo un segundo. Eu Dime. querolle moito tamén a xente da Zúa porque teño moitos recordos Normal. que ahora non te vou contar, pero Normal. da feira de Arzúa, o Normal. 8 e o 22 de cada mes. Sí. Pois Da oiches, señora Celia, pois, dos empezos de Toldo Pois- Gómez. Sei, moita historia da Arzúa. pois un día tens que vir por aquí, facemos unha Vale. receita e máis comentamos anécdotas. Agora imos coa pregunta de concurso. Veña, compañeros, Vamos a levantamos ver se atiramos, levantamos a pregunta, 3 posibles respostas, só unha é correcta. Con que pasta facemos a fideuá? A, co ravioli, B, coa pasta gansa de Xulio Mato ou C, cos fideos. Cos fideos. Marcamos fideos, resolvemos. Un aplauso para Gloria, que leva os 50 euros da Voltas co Prato. Moi ben. Gloria, un bico grande, parabéns, gracias por Moitos chamar. biquiños pa vos, Un vale. bico, chao, Un chao. bico. Chao. Aí estaba Gloria de Sada, que leva os 50 euriños de Melide, en realidade. E imos alá, Tina de Pontareas. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe?
Xulio Mato! Aí está! Non pasa nada. Bueno, é que os fideos con marrao é o que teñen, son complicados de superar. Gañou Xulio Mato, señoras, señores, mañá máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Queden agora co Telexornal. Un bico, chao.